Vamos facer antes de nada unha cousa ben bonita que é sortear por fin esta magnífica cesta de la Rosa. Creo que toda a xente que veu de público nesta temporada de Land Rover Diario ten papeletas desta cesta. Vos tamén tedes? Sí! Pode caer aquí tamén, vale? Todas as papeletas son de verdad. Quero dicir, non fixemos... Ahora unha cousa, ahora en serio, o dos chavales estes da comisión de festas estas, que faltoulles un décimo, que non tiñan as papeletas, faltan 4 millóns. Os chavales xa renunciaron eles aos seus 2 millóns eran deles, non? Os chavales xa renunciaron ao seu. Ahora nese pueblo, o problema é que o pueblo é pequeno. Ese é o problema. O pueblo é pequeno, entón conócense todos. Entón xa na reunión un xa dice, dice outro que falas tú, ignorante, que falas tú. Xa van... Mal. Entón, agora, claro, o follón calé, que sería, no, que teñen que, cada papeleta son 80.000, no? Son 80.000 e debían renunciar a 4.000 cada un, 76.000, pero no quiere. Prefiero morrerme. E o problema é que, vamos a ver, un deses chavales que renunciou ao décimo, un deses, foi o que elixiu o número para comprar. E vai quedar sin premio. E el realmente foi o tío que eligiu o número e dixo, bumba, aí está o gordo. Pois que le den por saco, da igual todo. E digo eu, non sería máis fácil que sempre vende lotería, sempre vende, lo importante non é el premio, lo importante es compartirlo. Bien. Era moi fácil, loterías e apuestas del Estado, Lotería Nacional, canto falta? 4 millóns. Como a estos, aquí están, para ustedes, listo, nada. Solucionado el problema, ya está. Listo, ya está. E o peor de todo isto é que estará a miña nai na casa dicindo, vedes, é que é mellor que non toque nada. Que xa a conozco. Vale, vamos a sortear a cesta, vale? A cesta ten de todo, O xamón, se non vos importa, quedo meu con el, vale? En vez de... Que espectacular este xamón, Xamón, queixo, o libro dos Gemeliers... Tu te rifas, Néstor, te rifas? Non teño, non. Pois que pena, porque tampouco che podía tocar. Vamos a facer o sorteo dunha maneira moi espectacular que vaise meter aquí dentro unha persona nesta cabina, unha persona ignorante da vida, unha persona inocente, pero que tiña que metimos de aire para que sallan as papeletas volando, entón é moi bonito ver o aire e ver o pelo da persona, claro, da persona que está dentro, sabes, é bonito ver o pelo así volando, vale? Bom, ven para cá. Vamos, mamán inocente, ¿no? ¿Qué tal, Roberto? Vas para dentro e van a empezar a volar. Sí. Van a empezar a volar e tú colle unha no aire. Vale. A primeira que colles e tal. Que pasa? Que non, en ti non vai a ver non o... é tan espectacular, non? Non é tan espectacular o efecto... Va de rañada. O efecto... Aparte é unha peluca buena, Espera. Dale un pouco a cabeza para atrás. Cambia a cara, Bulería, bulería, Oh, cuidado, Eres igual a unha tía miña. Como que unha tía? Unha tía miña, sí. Veña, vete para acá. Vale, va, vamos a ver. Por que ten que poñer os Gracias, cascos? sí. Que é polo ruido, o que? Sí, por lo que parece. Vale. Oh, habrá estar precioso, Oh. Vale, atentos nas casas. Vai sacar unha papeleta. Se estuvestes de público no Land Rover, mirade a papeleta na man, vale? Según saia o número, vamos poñer aquí un teléfono para chamar, vale? Estás listo, mon? Dádelle veneno aí, amor, mételle veneno, mételle. Guau. El 0,
el 4, el 5, el 5, 455, unha cesta, 455, 0455. O primeiro, iba a decir o primeiro que chame, no, que chamo que ten o 0455. Que número tedes por aquí? Que son altos ou que? Claro, é que hai moitos, estes son dos que viñeron ao principio, non? 0455. O que teña ese número, que chame. Se non, vamos a sacar outro. Mon, dalle. Dalle que aí non me... Dalle, dalle máquina. Vale, de momento sigue vixente 0455. Pero se non chama, aquí está o 0729. 729. 0729. 729. Vale? Ostras, pero iso por que ten tantos? Iso que é? Esa é lotería ou son rifas? Esa é lotería? Ah, son as de hoxe. Sí, pero ese que número son? Cal era o que puñeche? Último. Chamou o primeiro. Que tipo, Co que ilusión que me daba non dala quedarme eu con ela. Hola, hola, moi boa noite. Ah, mandou a foto. Que tipo, do primeiro, no? Do 455, no? Vale. Creo que temos, Sí. E foi, claro, dos primeiros programas. Claro, 455. Sí, 455. Sí. Porque ten que mandar a foto ca papeleta a ese número de teléfono para comprobar. Aquí é todo legal, Hombre. Non é como en Villamanín. Eso Como chamaba o pueblo? Villa Manín. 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 Villa Manín. Aí está. Vale. Pobriños deles. Pois xa caeu no 455 e estamos intentando ver a foto para corroborarlo, que tamén por Photoshop pode cambiar e É verdade. non nos enteraríamos de nada, pero bueno, tampouco é dicir. É unha cesta, tampouco é. Vale, bien, comprobarémoslo despois, pero xa temos ganador da nosa cesta de Land Rover. ¡Ese abrazo!